esa orden do día. Diario. Esta esa orden do día. Falta Lolo. Lolo non ven? Como? Perdón? A todos e a todas, vamos a empezar o pleno extraordinario que ten 2 puntos na orden do día, pero, como saben, o artigo 41 do ROM di que o pleno da organización, pleno dos orzamentos e aqueles extraordinarios con único asunto terán un tempo superior ao fixado habitualmente. Este, a pesar de que ten 2 puntos na orden do día, e se o consideran, por si teñen ou temos todos ganas de intervir, vamos a consideralo como extraordinario, co cal teremos 10 minutos de exposición, 15 minutos na primeira quenda e 10 na segunda, se lles parece. Se non, volvemos ao pleno normal. Parecelles? Mira. Entón, vamos a empezar o primeiro punto, que é participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS 2023. Vou a poñer o tempo para non excederme, se me olvidou. Pois nada, como teñen todos ustedes a documentación e foi explicada na comisión, farei unha pequena introducción explicando cada unha das obras, comentando, como xa saben, que o Plan Único se divide en 3 apartados, se divide en 3 partes, que é a Achega 2023, a Achega 2022 e o Plan Complementario. Que referinte a Achega 2023, que é o que consideramos e que se definía anteriormente como o POS, o Plan de Obras e Servicios, decidimos destinalo a 2 obras, que son a pavimentación de viarios no núcleo de Framil, na parroquia de Viduído, como o seu nome indica, é o arranxo de todos os interiores do núcleo urbano de Framil, os cales se fan, pois, como estamos facendo habitualmente, os interiores en formigón e os accesos en aglomerado. Mellora de seguridade viaria en Frenza, na parroquia de Tapia, que é a estrada que une a capilla que vai por debaixo de Vilouta, paralela á carretera Roxos-Portomouro, que vai dar á capilla da Madalena, crear unha cuneta nunha zona onde hai bastante tráfico, ademais que salen vehículos que veñen da zona da Baña, que salen por aí a coller a carretera autonómica, entonces se fai unha cuneta de seguridade. E 100.000 euros que se destinan a gasto corrente. Na Achega 2022, que é o que recolle aqueles que se recolle co remanente da Diputación do ano anterior, son 3 obras, que son a pavimentación de viarios no núcleo de Cortegada, na Ameixenda, como dicía, pois iso, tamén igual que na familia, a pavimentación dos interiores en formigón e aglomerado, pavimentación de viarios no núcleo de Gasamáns, en Agrón, da mesma forma que as anteriores, e a eficiencia enerxética na iluminación pública no novo Milladoiro Parque Empresarial Industrial, neste caso é referido, como puderon ver no proxecto, a contorna as rúas e zonas que están ao lado do Parque Industrial, do Parque Empresarial de Novo Milladoiro. Polo que respecta ás obras do complementario, e como xa saben que habitualmente a Diputación no primeiro modificado do crédito que fai cada ano sempre destina unha cantidade aos concellos para obras ou para outros gastos que se queiran realizar. Nos habitualmente sempre destinamos a obras, pero recordar que o ano pasado foron casi 1 millón de euros, 930.000 euros aproximadamente, que se destinaron a aquelas obras que estaban no adicional, no complementario. Neste caso, a cantidad que destinamos a este plan son 1.966.000 euros, con varias obras, entre as que son, por exemplo, a pavimentación de viais no núcleo de Oca, pavimentación de viarios no núcleo de Mourigade, onde ademais se fai un acceso desde a carretera que vai ao instrumento
se fai un acceso ao núcleo de Mourigade, que actualmente non existe un acceso directo a este núcleo, pavimentación de viarios no núcleo do Galiñeiro, en Agrón, mellora de seguridade viaria de Mercuto a Quintáns, na Meixenda, que consiste en facer da carretera que une estas dúas zonas, estes dous núcleos da Meixenda, pois facer unha cuneta transitable para que a veciñanza da zona poda discurrir con seguridade, poda andar con seguridade. Estrada de Capeáns a Pousada, en Covas, beirarrúas desde Covas ao Lombao, tamén en Covas, pavimentación da rúa Juan Bueno Bueno, en Ortoño, pavimentación de viarios no Castro, en Ortoño, a implantación da cociña central, que é a segunda fase da obra que estamos realizando agora na antigua nave de obras en Bertamiráns, que agora é a zona de lavado, a zona de lavado toda dos comedores escolares que se está creando ali. O que queremos facer, como xa lle explicamos varias veces, é centralizar todo o referido aos comedores escolares, á cociña nesta nave, e esta sería a segunda fase, e a mellora da mobilidade na rúa Agrelo, en Bertamiráns, donde é unha das fases que tiñamos contemplada inicialmente na almendra central, financiado polo Plan DUSI, pero como excedía no crédito que tiñamos, pois decidimos deixala fora e a incluímos agora neste plan complementario. Sobre o conxunto, eu creo que hai que destacar que é un plan de obras e servicios, sobre todo de obras que beneficia e atende especialmente as necesidades do rural. No que no plan xeral o 91% vai destinado ao rural, excepto o que vai a gasto corrente e o que vai ao alumbrado do Milladoiro, todo vai ao rural, e no plan adicional, excepto o investimento que se fai na rúa Agrelo, porque podemos considerar que a da cociña central, ainda que se fai en Bertamiráns a obra, é un servicio que vai acabando beneficiando a todo o concello. A cantidade que se destina ao rural é do 83% do adicional. Con isto se cubren moitas das necesidades do rural e seguimos traballando naquela aposta que temos desde o principio, xa non deste mandato, sino deste mandato anterior, de ir atendendo os núcleos do rural, pois facendo os núcleos que sexan máis atractivos tanto para os veciños como para a xente que ven de fora, e facendo un investimento importante. Poden ver as cantidades que se destinan e os materiais que se usan, o cal nos permite tamén que o mantemento a medio plazo pois non sexa o mesmo que está sendo actualmente. Eu, como sempre, pido o apoio para este plan, e porque creemos, ademais, que é importante que os núcleos rurais, pois, sobre todo o rural, se vai a ver moi beneficiado por todo este investimento que se vai a facer. Abrimos entonces agora unha primeira quenda de intervencións. José Ramón. Sí, gracias, alcalde. Boas noites, membros da corporación, xente que nos está a ver en directo e xente que está vendo o pleno dende streaming. O noso posicionamento neste tipo de plenos do POS pois é sempre un pouco similar, non? É dicir, podemos discutir se estas obras ou outras obras, dende logo cada membro do grupo ou cada partido político terá o seu posicionamento, as súas preferencias, ou podemos discutir se este tipo de obras estratégicas teñen que ser consensuadas entre as distintas forzas políticas ou non, pero que, dende logo, é innegable que cando falamos de obras ambiciosas, obras cuantitativamente importantes, que supoñen un investimento grande no noso concello e, lóxicamente, un beneficio ou unha mellora dos veciños, pois, dende logo, pola nosa parte van contar co noso apoio. Nese sentido, mantemos a mesma posición que mantivemos sempre en plenos do POS e imos apoiar o mesmo. Nada máis, gracias. Ambiciosas obras cuantitativamente. Quique. Boa noite. Nada, estupendo. A min sempre me alegra isto de recibir diñeiro e gastalo. Recibimos un diñeiro da Diputación, máis de 2 millóns de euros,
investímoslo en obras que uns gustaría que fosen unhas, outros gustaría que fosen outras, pero en todo caso son as obras que o goberno decide de acordo co que ten planificado facer e con un plan, supoño que sistemático, ainda que nunca coñecéramos, de investimentos no rural. Supoño que isto sigue as intervencións que se deciden a cometer seguirá unha certa lógica, non? Supoño que responderán a un plan que, insisto, nunca coñecimos, pero do por suposto que é así. Gastamos, vai moi pouquiño diñeiro a pagar xuros de débeda, porque a nosa débeda é moi pequeniña, temos unha débeda moi modesta, cousa que tamén está ben. Se cada podemos ter máis, pero para que, se no tal non nos deixan gastalo, entonces está ben que tiñamos a débeda modesta que temos. E hai, a parte do impacto que teñen todas estas obras que se fan no rural, tanto nos viais rurais como nos interiores dos núcleos, hai dúas obras de especial impacto, non? Por lo menos quero destacar dúas obras de especial impacto. A por fin facer a cociña central para o servizo xa sei que hubo que polo medio, pois en fin, o rollo de facernos coa obra para que foi a nave de obras, a nave para que foi a nave de obras, para esa nave, etcétera, etcétera. E tamén, por suposto, pois nos satisface moito que se complete o plan da amendoa central de Bertamiráns mediante esa intervención complementaria ao que xa está contemplado na propia DUSI. Entonces, remato como empecéi, felicitarnos de recibir diñeiro e felicitarnos de que se gaste. Moitas gracias, Quique. Oliva? Boas tardes, noites a todos e a todas. Bueno, un ano máis, no último día do prazo, traemos a pleno a aprobación do POS. Nos atopábamos nunha situación difícil, porque, por un lado, temos a ledicia de que o que sempre venimos reclamando o Partido Popular, que era que se adicase a totalidade do POS ao rural, neste caso, senón a non ser o do milladoiro da eficiencia enerxética, o resto invertese no rural. Pero, por outro lado, preocúpanos a cantidade que a Deputación aporta ao noso Concello, porque ano tras ano vaise reducindo. Este ano cheganos a cantidade máis baixa dos últimos anos. Facendo o balance dos últimos 4 anos do mandato, temos que no ano 2019 recibimos 1.335.000 euros, no ano 2020 1.021.000, no ano 2021 1.272.000, no ano 2022 1.076.000, en este ano 968.925 euros, é dicir, case 400.000 euros menos que no mandato do 2019. E iso, se xa non o comparamos co ano 2018, no que recibimos 1.614.000, que serían 700.000 euros menos. Analizando isto, pois chegamos a unha conclusión. O Goberno da Deputación premia a AMES nos anos electorais menos neste. Será que o xefe de filas do PSDG dá por perdido o Concello de Ames? Se vamos a falar dos investimentos, lóxicamente, como o PSDG dá menos cartos a Ames, pois houve que reconfigurar proxectos que xa estaban encima da mesa. Isto é o que ocorre coa pavimentación de Gasamáns, en Agrón, que por culpa da reducción de fondos o núcleo do Caliñeiro non se vai poder arranxar. A actuación que o Goberno pretendía facer en Gasamáns e o Caliñeiro ano pasado, que sumaba 280.000 euros e iba no complementario do 2022, este ano redúcese a mitade e o arranxo do Caliñeiro vai para o complementario deste ano. En relación ao proxecto da pavimentación dos interiores de Cortegada, pois sí, parecenos axeitado, pero botamos en falta que non se faga nada en Monteballor, sobre todo aproveitando o arranxo que se fixo entre estes dous núcleos, coa subvención do Agader 2022-2023 da Xunta de Galicia. Parécenos que se podía aproveitar, arranxar tamén este núcleo, porque levan moito tempo sen actuarse nel e veñen demandando os veciños. Despois, sobre o gran proxecto de Framil, pois sí, parecenos perfecto, correcto en xeral, pero só esperamos que vaya máis rápido que a construcción da senda. A última obra do rural, a pavimentación de Frenza, entendemos que é unha obra necesaria e que permitirá dar unha maior seguridade aos veciños en Vilouta e Frenza, sobre todo despois de que o houbésemos pedido xa fai moito tempo neste pleno o arranxo deste viario.
Ademais, tamén tendo en conta que esta actuación súmase á pavimentación que se fixo dentro do Gader 21-22, tramo entre Toitosente e a Capela da Madalena, que demandamos xa que tan pronto se poida se continúe a cuneta transitable ata a Capela da Madalena e se remate a pavimentación da pista. E despois, con respecto ao Milladoiro, sobre a única obra que non é do rural, temos o cambio dunha primeira fase de iluminación do polígono do Milladoiro, un proxecto que para nós coxea, que realmente está cheo de contradicións. Por un lado, só se fan os exteriores, deixando os interiores para a convocatoria da Xunta de Galicia, que saca todos os anos para mellores de parques empresariais. E xa non é a primeira vez que este Concello perde a subvención. E por outro lado, vais a cambiar a iluminación das pistas deportivas do Milladoiro, a pesar de xa estar incluída a instalación de novas luminarias no proxecto de cobertas das pistas. Proxecto que se sacou a licitación, quedou deserto e nada máis volvemos a saber del, a pesar de ser unha obra de case 600.000 euros. Unha improvisación máis da que nos ten acostumbrados este goberno. Non se fan as cousas porque se queren deixar para máis adiante. Sen embargo, despois facemos 2 veces a mesma obra. Xa entrando brevemente nas obras do complementario, porque estas xa son como unha lotería, e non se sabe cales se farán ou cales non, porque dependerá do que nos chegue máis adiante a Diputación, e vendo que cada vez nos dan menos, pois igual xa non se fan. Comentar que a obra da mellora de seguridade viaria entre o Mercuto e Quintáns non deixa de ser outra improvisación máis, porque fai 2 meses rebatamos as obras de pavimentación e agora pretendemos facer unha cuneta transitable. É unha actuación importante, pero que debería ser haber feito de xeito conxunto coa pavimentación e non a destempo. O mesmo pasa coa adecuación da antiga nave de obras para a instalación da cociña central. Poñemos a funcionamento a zona de lavado e agora pretendemos facer a cociña, interferindo unha zona ca outra. E da mesma forma vemos a improvisación coa pavimentación da Rúa Agrelo en Bertamiráns. Comezamos fai un par de semanas coas obras da Menda Central, con toda a problemática que lle ocasionamos os veciños e as veciñas. E agora pretendemos executar a destempo outra actuación no centro de Bertamiráns. Se isto non é improvisar, díganme vostedes que é. Remato xa. Para nós gobernar é tomar decisión pensando no mellor para os veciños e as veciñas. E vostedes, día tras día, deixan claro que o único que lles importa é manterse no poder sen arranxar os problemas da xente. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Nada, explicar un par de cousiñas antes. Por aclarar, simplemente, a cociña central non leva 3 anos en orzamentos, leva o primeiro proxecto que houve foi o que se está facendo agora mesmo, que se meteu nun Ames Progreso, e esta é a segunda fase, como dixen antes, porque estamos falando dunha cantidade importante, non porque non só van ser as obras, sino vai ser tamén despois parte do mobiliario que hai que meter, co cal temos que ir facendo en varias fases. Coincido co que di José Ramón, seguramente cada un dos que estuveran aquí, se tuveran que facer un plan de obras e servicios, o farían distinto, os investimentos, pero podo lle garantizar que non moito máis distinto do que nós estamos facendo, porque ao final as necesidades que ten o Concello de Ames son as que vemos todos, que visitamos o rural e falamos cos veciños e cas veciñas do rural. Os que non van ao rural habitualmente pois non saben cales son as necesidades e por iso despois falan de improvisación e falan de obras que se acometen que non é certo ou obras que se deixan de realizar, non? Pero, bueno, eu podo dicir, podemos ter moitos defectos, sin duda que os temos, eu personalmente teño moitos, eu polo menos teño, non sei, os meus compañeiros de goberno se os teñen, eu vou a poñer eu sei que os teño, pero un dos que lle podo dicir que non teño é de descoñecer o Concello e de estar en contacto cos veciños e cas veciñas do rural e cas asociacións de veciños do rural. Ese sí que non o teño, porque como mínimo 2 veces ao ano suelo reunirme con eles e para ver cales son as necesidades que teño. E a maioría destes proxectos que traemos aquí son de necesidades que nos trasladan estas asociacións e os propios veciños reuníndonos con eles, non? Que antes falaba da planificación, eu sempre explico, ás veces estes plenos son casi repetitivos, non? Podemos coller o pleno de fai do ano pasado, non quero dicir que sexa así, non? Pero seguramente que o 80% da intervención da portavoz do Partido Popular sería a mesma, e ao 80% da miña réplica sería a mesma, polo menos justificando que o investimento que fai a Diputación non é o que ela di, sino que é totalmente distinto. Nós, a principios de cada mandato, facemos unha memoria ou solicitamos unha memoria de todos os investimentos que consideramos que son necesarios no rural despois de ter reunións coas asociacións de veciños e cos propios veciños.
no rural e no urbano, lóxicamente, non? Pero, bueno, centrándonos no rural, e esa memoria que vamos tendo e cada ano a vamos actualizando en función das que vamos facendo ou non. Están aí, se poden ver as obras, porque ao final as obras que se fixeron durante este mandato están aí, se poden ver. Eu podo dicir cantidad de núcleos rurales, desde o Casaliño ou Pedregal aquí ao lado de Bertamiráns, como a senda de Sisalde, como Firmistáns, como que se está facendo un instrumento, a que se está facendo en Punxeiras, a que se fixo en Vilouta, infinidade de obras e algunhas que vamos a traer aquí no próximo pleno con fondos propios, por exemplo, para que vexan a aposta deste goberno polo rural. Estamos falando de 800.000 euros para investir no núcleo de Lens, donde son 90 veciños, e este goberno vai investir 800.000 euros no núcleo de Lens para levar saneamento e abastecemento aos barrios interiores. Repito, 800.000 euros ao núcleo de Lens, donde son 90 veciños. Fíjense se este goberno aposta polo rural ou non. No próximo pleno ordinario volverei a recordarlle esa aposta polo rural deste goberno. Como decía, están aí recollidas, ustedes as poden ver, algunhas é certo que estaban xa en complementarios anteriores e as pasamos como se fixeron outras, as pasamos agora ao xeral, e outras quedan no complementario e se incorporan algunhas novas, non? Non sei se vale a pena ou non explicar os investimentos da Diputación, é que xo dixen tantas veces, eu só reclamo unha cousa, que é que ojalá a Xunta de Galicia nos dixera cada ano o investimento que vai a facer en AMES, o sea, que nos vai a dar AMES para poder facer investimentos. Só pido iso, que nos digan 300.000 euros para facer investimentos, 200.000 euros, 500.000, que nos digan. Nós sabemos que a Diputación da Coruña, a actual, con este plan único, sabemos que a cantidad que vamos a ter vai a ser entre 900 e 1 millón de euros ou máis de 1 millón de euros, co cal este ano tamén recordo que se debatirá despois, hai o que se chama post-social, donde tamén fan un investimento importante para os concellos que podamos, como o nombre di, pois invertir e facer mellorar os servicios sociais municipais. Di a portavoz do Partido Popular que igual este ano o investimento é menor porque o líder do Partido Socialista e presidente da Diputación dá por perdido o Concello de Ames. Ao mellor tamén non pode dicir que é ao revés. Como dá por ganado, di, pois doumos menos a vos e prefiero darlle outros concellos onde sei que pode sacar peor resultado. Pode ser tamén, Pero, bueno, afortunadamente eu non me gusta meter o dedo na llaga dos demais partidos políticos. Afortunadamente, desde fai tempo se sabe xa cal vai a ser o candidato do Partido Socialista en Ames, ou do Partido Popular. Afortunadamente tamén xa o coñecemos fai un par de días, máis menos. Todos os investimentos que se fan en AMES son importantes e nós os recibimos cos brazos abertos, non hai dúda. Sexan do Agader, o cal lle gusta resaltar moito, ven da Xunta de Galicia, ou sexan da Xunta de Galicia, sexan da Diputación da Coruña ou sean do Goberno do Estado. Nós non lle facemos ascos a ningún. Eu dixen ao presidente da Xunta o outro día, cando veu presentar o novo CEI de Milladoiro, que vale 10 millóns de euros, non? Aproximadamente, redondeando, es que somos de letras, redondeamos sempre, 10 millóns de euros, e dicen que cada vez que queira facer un investimento dese tipo en AMES será ben recibido e montaremos todos os actos que sexan necesarios, incluso se é algo menos, tamén lle faremos. Nós ao final acabamos gobernando para todos e para todas, e todos os investimentos, como lle digo, son moi importantes e moi necesarios, e vamos seguir facendo o mismo traballo que estamos facendo hasta agora, invertindo no rural despois de falar cos veciños e cas veciñas e ver as necesidades que teñen, e tamén no urbano, pois como se está facendo agora e como poden ver, cos fondos europeos ou outros fondos propios tanto do AMES Progresa, que tamén se está investindo, ou do POS do que aprobamos o ano pasado, onde se van a facer investimentos tamén en Bertamiráns e en Milladoiro. Moi ben, pasamos á segunda quenda. José Ramón, en 10 minutos. Sí, ben, un pouco máis teño que decir. É dicir, manterme na liña do que xa dixen, que é unha boa nova, que se invista no rural. En canto a visitas ao rural, eu a verdad que creo que non me queda unha sola asociación de veciños ou parroquia, incluso Lens, xa estive máis de unha vez por ali, que a verdad que é unha boa nova, porque cando eu falei varias veces o
ao longo destes 4 anos de que era moi necesario, era un servicio básico o saneamento para o rural, xa o dixen varias veces, foi despois de, porque é unha das queixas máis repetidas ao longo deste Concello. Ainda que só sexan 90 veciños, pois evidentemente o saneamento a día de hoxe, en pleno século XXI, é un servicio básico. Entón, pois, benvido sexa. É pouco máis que dicir. Eu voume manter na mesma liña, pois, de apoiar estas propostas de actuacións. E nada máis. Nada, vou apoiar esta proposta. Nada, gracias. Moi ben, moitas gracias. Quique? Nada, só por precisar, porque non sei se entendeu ben. Creo que sí que se entendeu ben, pero bueno. Dicen que eu sabía e asumía que había un plan. Simplemente que é unha asunción de algo que non son coñecemos. Foi todo o que dixen ao respecto. Nada, votemos. Por o que a mí respecta, votemos. Antes de servir a conselleira do Partido Popular, que ten a palabra, xa. Sí. Eu non teño pensado dar un mitin político, como que acabas de facer ti. O sea que, seguindo co que viña dicindo, nos imos apoiar este post, porque somos consecuente co que pedimos sempre. En este caso, ainda que se en parte cúmprese co destino do plan Actuacións no Rural, a maioría das obras que se van a facer son obras que xa propuxo anteriormente o Partido Popular, e se xa por sentidiño calquer investimento que se faga é bo, máis bo aínda se son proxectos nosos. Pero nós o que non podemos é apoiar a improvisación e falta de planificación que carece este goberno. Un goberno de ti vai facendo que logo xa veremos. Un goberno que non sabe que actuacións son importantes para o Concello e que cando as fainas a destempo e provocando máis trastornos aos veciños e as veciñas. En resumo, este POS caracterízase por dúas cousas. Ser o POS que menos aporta Ames, a pesares de formar parte do alcalde do goberno da Diputación, e por ser o POS da improvisación e das presas. Moitas gracias. Perdón, das festas? Presas, entendín de festas. Bueno, pouco máis que dicir que agradecer o apoio a este plan de obras que vai a ser o último que aprobemos neste mandato e que vai a executar o próximo goberno. Co cal, quero dicir, política aquí, lóxicamente, facemos todos en maior ou menor medida, e ademais, onde temos que facer política, dentro de un mes e pico xa saliremos a facela máis intensa á rúa, co cal, ao final, todos estamos facendo mítines políticos aquí, non? E seguramente, como dicía, o 80% da intervención deste ano é igual que a do ano pasado, igual que a do ano anterior, pero, bueno, felicitémonos todos porque, unha vez máis, vamos a sacar un tema que é moi importante para o Concello de Ames por unanimidade deste pleno da corporación, que eu creo que ao final é co que nos debemos de quedar todos, que é esa unanimidade e ese consenso que caracteriza ao final a esta corporación. Moitas gracias, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é o post social. Luisa, ten a palabra, 10 minutos. Bueno, boa tarde, noite a todos e a todas. Como ben dixo o alcalde, pois traemos tamén a aprobación na participación do POS adicional 2023 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios do Concello de Ames. Este ano, pois, a Diputación da Coruña asignanos 157.314,02 euros e decidimos, ao igual que o ano pasado, pois distribuílo da seguinte maneira. Para reforzo de persoal, ca contratación de dous auxiliares administrativos e 2 traballadores ou traballadoras sociais, 111.084,18 euros, e para axudas de emerxencia social destinar o resto, que son 46.229,84 euros. Esta achega da Diputación, pois a verdade é que o que fai é darnos un pequeno balón de oxíxeno, sobre todo por permitirnos esa contratación de persoal que tanta falta nos fai no Departamento de Servicios Sociais. Moitas gracias. E abrimos unha primeira quenda. José Ramón. Sí, igual que o que dixen anteriormente. É dicir, dende logo é algo moi necesario no noso Concello. Quero pensar que os fondos se reparten en función de necesidades e non de expectativas políticas, porque despois das anteriores intervencións deixou
se o Concello se deixa de perder ou gañar, pois eu quero pensar que os fondos se reparten en función das necesidades e que na AMES temos esta necesidade que se está facendo unha boa labor en canto ao tema social, entón nos imos apoiar esta proposta. Moitas gracias, José Ramón. Ten a palabra Quique. Sí, nada, 157.000 euros, dos que 2/3 prácticamente se van a reforzar a dotación de persoal que temos en servizos sociais. Alguén pode pensar que o mellor sería que ese dinheiro fora para axudas e non gastásemos en persoal, pero claro, esa xente o que ignora é que os nosos servizos sociais son tan raquíticos na súa dotación de persoal que poderíamos ter o triple de diñeiro e non dalo gastado, porque a xente que o necesita podería non chegar nunca a él, porque o problema que temos é precisamente o problema de poder atender a xente a tempo e de xeito eficiente, non? Porque, bueno, temos unha demanda grande de servizos sociais, non só, pero particularmente no Milladoiro, e unha dotación de persoal que fai moi complicado que a xente sexa atendida. E estamos falando de necesidades como o caso das axudas para a saída de situacións de emerxencia, que son realmente urxentes, non? E que non son cousas que se poida esperar a ter unha cita ou a que se tramite un expediente, non? Así que, por nosa parte, nada, dar todo o noso apoio a esta forma de distribuir ese diñeiro. Moitas gracias, Quique. Ten a palabra Oliva. A nos, en relación ao social, parecenos moi positiva a contratación. Parecenos moi positiva a contratación de dos técnicos e dos auxiliares, máis que nada porque desta forma podemos facer que as axudas cheguen a máis xente e non queden sen executar o remate de exercicio. Nada máis. Moitas gracias. Luisa. Simplemente facer dúas puntualizacións, non discrepancia, pero sí puntualización. Decir que dende os servizos sociais, aínda que sí que temos moi pouco persoal e sí que necesitamos máis, teño que decir que son grandes profesionais e que realmente sí se están atendendo todas as demandas que fai a poboación. O mellor non ca eficacia e a diligencia que nos gustaría, pero sí que se están atendendo. O que sí que nos falta, por iso dai a necesidade de máis persoal, é poder facer as políticas progresistas e sociais que nós realmente desexamos, que son de prevención. Realmente tampouco consideramos que un gran gasto en emerxencias sociais sexa nada do que enorgullecerse, sino máis ben todo o contrario. Un gran reparto de axudas sociais, o que é un fallo de todas as políticas sociais anteriores, que son prevención, formación e creación de emprego. Polo cual, nós, nese aspecto, o único donde podemos decir que temos unha pequena IVA é iso, que realmente, agora mesmo, os traballadores sociais non están facendo traballo social. Están facendo labores administrativas de concesión de achegas, que non é nin a súa finalidade nin o que nos pretendemos. En canto que comenta Oliva de que non se esgotaron as partidas, sí que dixetes que quedan ao final sin executar. A ver, o que che comentaba antes, realmente para nós unha gran execución nas partidas de emerxencia social, pois é iso. Para nós é un fracaso das políticas anteriores, e tamén temos que decir que a irrupción do ingreso mínimo vital proposto polo Goberno do Estado, pois tamén detrae moito do que son as emerxencias sociais, porque, lóxicamente, as emerxencias sociais e a renda básica son subsidiarias a calquer outro tipo de axuda estatal ou autonómica, co cual, aínda que as soliciten, primeiro teñen que ir ás anteriores e realmente son máis beneficiosas que as que nos lle podemos aportar ou incluso a Xunta de Galicia. Moitas gracias, Luisa. Segunda quenda. Quique. Sí, por puntualizar a puntualización, eu creo que esas situacións non evidencian só o fracaso de unhas políticas, que tamén evidencian o fracaso dun sistema.
dun sistema no que cada día temos máis xente en esa situación. E se produce o paradoxo de que temos unha economía en constante crecemento maior, crecemento menor, pero en crecemento constante, e o que medra cada vez máis son os demandantes, as persoas demandantes das axudas sociais. Entonces, o que está en cuestión é o sistema, francamente. Moi ben, moitas gracias, Quique. Oliva. Procedemos entonces a... perdón. Nada, agradecer aos compañeiros e compañeiras que lles pareza ben o gasto que se está a realizar e nada, que realmente ten razón que é un fallo do sistema, non das políticas sociais, pero bueno, que a nos gustaría poder facer realmente traballo social e dedicarnos ao que é a prevención, co cual esas achegas serían menos, non? Moi ben, moitas gracias. Ahora sí, se lles parece, vamos a proceder a votar o punto. Votos a favor? Moi ben, por unanimidade, moitas gracias.